Obradoiro que está de aniversario, cumpre 45 anos, non sabemos se por iso elixiu o número capitán Chagoyen, ese número da camisola. A única dúbida para o partido do domingo diante do Baloncesto Sevilla é o pívot Alec Brown, iso daralle máis minutos a un veterano como Juanjo Triguero, exxogador do cadro andaluz e que agarda comezar gañando na casa. Nosotros está claro que no podemos fallar, que tenemos que además empezando en casa no se nos puede escapar la victoria. El Sevilla, equipo que a priori pues vamos a estar más o menos luchando con ellos. Yo espero hacer una buena temporada, creo que tenemos un buen equipo, que estamos cogiendo muy bien las cosas y que vamos a pelear mucho. Logo dunha longa pretemporada na que Moncho Fernández tivo que ensamblar moitas pezas novas, chega o momento da verdade. Unha desas facianas novas é Imantas Bentzius. O lituano foi o máis destacado no partido de presentación diante do Porto con 17 puntos. We worked 7 weeks pre-season. It was hard. And I think we're ready. I expect, like everybody said, the full gym, crazy fans, and I expect we will win, and this is how we start the season. O rival do domingo será o Baloncesto Sevilla de Luis Casimiro, cun equipo moi renovado onde a fichaxe máis coñecida é a do exxogador do Barcelona, Nagbar. A priori, un deses rivais que debe loitar co Obradoiro por acadar canto antes a permanencia. Moncho afronta a súa sexta temporada no Obradoiro, quinta consecutiva en ACB. A do domingo será unha estrea especial. Ante Baloncesto Sevilla, o alquimista de Pontepedriña cumprirá o seu partido 150 na elite do baloncesto español. Creo que sí, que son 150 partidos en ACB. 139 serán co Obradoiro e 11 con Club Baloncesto Murcia, non? Dentro de 11 partidos máis, pois serán 150 co Obradoiro. Me fará máis ilusión todavía, se cabe. O que me sobra é motivación e gañas, non? Igual que os rapaces, eu estou desexando que chegue ese momento, non? Moncho Fernández está desexando que veña o domingo. E iso que recoñece que a pretemporada non lle chegou a nada. Ten que consultar como cada ano un equipo novo. Necesitamos máis tempo, sen dúbida. Espero que teñamos o nivel suficiente para competir, que seña suficiente para facer frente e intentar gañar a Club Baloncesto Sevilla, pero que si necesitamos máis tempo. Hai unha peza clave coa que non vai poder contar. Alec Brown resentiuse dunha lesión nos primeiros adestramentos e segue con o cello tocado. O pivote está prácticamente descartado para a estrea no Sar. O peor de Alec en estas lesiones es que ocurren cuando el equipo se está formando, cuando el equipo se está construyendo. Entonces, cuando él vuelva a ir con ese déficit de conocimiento respecto a los compañeros, ese déficit de forma, eso es lo peor. É hora de empezar. O Obradoiro inicia o camiño da ilusión, un camiño diseñado unha temporada máis na pizarra de Moncho Fernández. Unha pizarra homenaxe aos 45 anos de historia da entidade, na que en cada partido o adestrador buscará solucións para un grupo, con 7 caras novas con relación á pasada campaña. Santiago Yusta é unha delas. Baixo a atenta mirada do seu pai, este madrileño de 18 anos vive con ilusión o seu debut. Va a ser mi primer partido oficial que voy a jugar con un equipo de ACB, ¿no? Es cierto que soy el joven, pero bueno, desde que llegué aquí todos los compañeros me han tratado como uno más y bueno, vamos a dar el máximo mañana para llevarnos la victoria. Yusta é o Benxamín. Na pretemporada demostrou que pode ser un xogador importante a pesar da súa xuventude. Gozou de minutos e soubo aproveitalo. É un xogador cun enorme descaro que non duda cando hai posibilidades de encarar o aro. No partido ante o Porto tivo unha actuación salientable. Na Liga quere repetir. Cierto que me dio minutos na pretemporada e los quise aprovechar, ¿no? Hice el 100% que podía dar. E, bueno, voy a ver si mañá tamén os podo dar. Mañá, ante o Baloncesto Sevilla, comezo o camiño.